Ola, hoxe imos falar dos libros de actas. Ao falar disto, vénsenos á cabeza o resumo que se fai dunha reunión formal da Asemblea Xeral da AMPA e máis nada. Pero veremos como non é esa a única acta que hai que facer, veremos tamén como as actas son, xunto cos estatutos, a lei da asociación, e veremos tamén como se asentan como a base de participación e coñecemento para as persoas socias da AMPA. Temos de comezar falando da normativa xeral que nos afecta ás AMPAs de xeito directo. Logo, indirectamente, afectanos toda a normativa civil, a fiscal, a administrativa, etc., como a calquera persoa física ou xurídica. Pero a nosa propia é a Lei Orgánica 2/2006 de Educación, a Lei Orgánica 1/2002 do Dereito de Asociación, o Real Decreto 1533/86 que regula a SAMPA, que ten un rango estatal, e a Orde 16/1 de 1987 que regula a SAMPA, que ten un rango galego. Real Decreto e Orden son prácticamente idénticas. Esta normativa deberíamos repasala constantemente. A Lei Orgánica de Educación, porque, aparte do que fale de nós, é a que debulla o marco no que traballamos, a educación pública, e o resto da normativa indicada porque é onde se sitúan a meirande parte das indicacións xenéricas de como debemos funcionar na práctica diaria as asociacións de nais e pais. Precisamente é no artigo 14 da Lei de Asociacións, que é o que establece as obrigas documentais e contables, onde podemos localizar a base legal para esta charla, que se resumen tres afirmacións. A primeira, que temos que recoller nun libro as actas das reunións. A segunda, que iso implica tanto aos órganos de goberno, que é a Asemblea Xeral, como aos de representación, que é a Xunta Directiva, ou as posibles comisións que poidamos nomear que teñan capacidade de decisión propia. E a terceira, que as asociadas poderán acceder a toda a documentación que se indica no punto 1 dese artigo, ou sexa, todas, absolutamente todas as actas deben estar ao dispor das socias inmediatamente. Imos xa que logo a falar de libros de actas. O primeiro é quitarlle o medo a isto, un libro. Pero un libro é unha serie de follas encadernadas que teñen un lombo, unha tapa que se pon nunha estantería, etc. Non, xa non. Un libro ahora mismo, un libro en sí mesmo é calquera documento que conteña os datos que nos interesen para ser usados como consulta ou como rexistro incorporando novos datos no seu interior. Agora mesmo, un libro de actas é un arquivo digital, por suposto, maiormente feito con procesador de textos, pero pode utilizarse calquera outra aplicación. Se tedes un arquivo en papel, o mellor que podes facer é escanealo e continuar xa dun xeito digital. Non debe estar encadernado, no sentido que falamos antes, de tapas, follas, etc., pero sí numerado, porque a encadernación realmente o que implicaba é que detrás dunha folla necesariamente viña outra que estaba cosida ou pegada, polo que non se podía suprimir sin que se notase. Sustituímos isto por unha numeración que inclúa cada acta e cada páxina desa acta. Por exemplo, se temos a acta número 3 da Asemblea Xeral que consta de 5 páxinas, diríamos ao principio de cada páxina AX3, páxina 1 de 5, 2 de 5, 3 de 5, etc. Do mesmo xeito, cada acta levará a data da reunión a que corresponde. Esta data ponse ao principio como mínimo e logo, se queredes poñer en cada folla, non hai problema. O arquivo debe ser contrastable, ou sexa, o importante é que non sexa manipulable, que non se poida modificar en calquera momento. Por iso, nós recomendamos que se convertan os arquivos iniciais, sexan en Word ou en calquera outro programa, nun PDF, polo menos unha vez ao ano, cando remate o curso, podese facer tamén acta por acta, segundo se vayan aprobando, e que eses PDF se asinen pola Secretaría e pola Presidencia para incorporalos á carpeta correspondente dándolle a numeración correlativa que cadre. Será, por exemplo, a acta número 35 da Xunta Directiva do 13 de abril de 2025. Ese libro, xa digital, ten que estar dilixenciado? Temos que leválo a algunha oficina? Pois non. Nós non temos que legalizar os nosos libros porque non desenvolvemos en principio actividades comerciais. Se algunha AMPA se pon a desenvolvelas, estamos falando xa de outra cousa. Pero sí que debemos referendar en Asemblea Xeral a evolución deses libros. Concretamente, no libro de actas, deberíamos informar na Asemblea Xeral de final de ano ou na do principio, pero referíndose aos datos do mes de xuño pasado, que o curso pechou coa acta número X da Xunta Directiva e coa acta número X da Asemblea Xeral. Deste xeito ninguén vai buscar outras actas máis que as que se indiquen nese momento.
E se non hai libros de actas cando chegamos de nova á directiva, ou se había só da Asamblea Xeral pero non había actas da directiva? Pois o primeiro non tolear. Non perdades demasiado tempo en buscalo, porque cando non vos lo deron probablemente non o haxa, nin perdades tampouco demasiado tempo en tentar elaboralo partindo de anotacións ou actas sin asinar que podades atopar que corren o risco de ser parciais ou mesmo falsas. Se hai algo, aínda que parase 10 anos atrás, continuade con ese algo. E se non o hai, comezade de novo. Nos dous casos, facede antes de continuar ou comezar unha dilixencia, como a que indicamos nos apuntes que enviamos. Pode ser esa dilixencia, ese modelo ou calquera outro. O caso é que quede claro que ali se explica, que quen veña detrás entenda que vos xa mirastes e que non había nada, e que non se moleste en buscalo, pero que a partir de aí xa vos encargades vos de telo ao día. Ben, e que ven sendo unha acta? Pois unha acta é un documento que dá fe do que se falou nunha reunión, que informa as persoas que non estiveron nela do que ali se falou e do que ali se acordou. Recollerá opinións, se é importante e clarificador, e sobre todo recollerá acordos, porque os acordos que se aproben nunha asamblea e que logo figuren na acta son lei da asociación e teñen que ser respectados para sempre, por suposto sin contradicir nin a normativa vixente nin os propios estatutos da AMPA. É moi importante ese respectados para sempre, porque o que se acorde unha vez queda acordado ata que se acorde outra cousa diferente ou simplemente se acorde derrogar aquela decisión. En moitas ocasións, os acordos tomados de vello por xente que xa non está, que simplemente marchou da AMPA, considéranse como acordos automáticamente desaparecidos, pero non é certo. O que se acordou un día queda acordado eternamente mentras non se modifique con outro acordo. Son actas das reunións e, polo tanto, temos que saber o que é unha reunión e como se convoca. En primeiro lugar, reunión é a xuntanza de todas as persoas que teñen dereito a estar nesa xuntanza. A totalidade da directiva son do órgano de representación, que é a directiva da AMPA, ou a totalidade das socias se falamos dunha xuntanza da Asamblea Xeral. Isto lévanos a unha primeira conclusión importante. Se alguén non está convocada, a reunión non pode celebrarse, aínda que só sexa porque esa persoa non está. A xente, cando nos convocan, temos que saber para que nos convocan. Así que toda reunión ten que ter unha orde do día, que debe enviarse ás persoas convocadas xunto coa documentación necesaria para entender o que ali se vai falar e para poder tamén formarse unha decisión sobre os acordos que se van tomar. Iso que reclamamos sempre nun consello escolar e que logo, cando somos nós as convocantes, adoitamos relaxar bastante. Sen orde do día e sen documentación non hai acordos válidos, tanto ten que logo ali se explique o que se queira ou se dean todas as opcións a ver do que se fala. A documentación ten que estar antes en poder das asociadas ou das persoas membros da directiva, segundo sexa a reunión. Falamos de dous tipos de xuntanzas. A primeira é a dos órganos de goberno, sexa da Asamblea Xeral, ben sexa ordinaria, extraordinaria, urxente, de calquera tipo. A diferencia entre unhas e outras serían os prazos de convocatoria, que deberían estar establecidos en estatutos, como logo veremos. A normativa de asociacións, que é supletoria no caso do que os estatutos non digan nada ou que é a que marcan outros casos o marco no que nos movemos, di que se os estatutos non din outra cousa, as condicións das asambleas todas será como mínimo un ao ano, isto só afecta as ordinarias, non as extraordinarias ou as urxentes, convocaránse todas con un mínimo de 15 días antes da reunión, convocarás a xunta directiva, nomeadamente quen ocupa a presidencia, cando así o decida, ou cando o soliciten polo menos un 10% das asociadas. A convocatoria válida require a presenza dun terzo das asociadas, adoptará decisións por maioría simple, que cando hai máis votos positivos que negativos, pero fará falta unha maioría cualificada, que é cando máis da metade de votos son afirmativos, non só cando son máis, senón cando son como mínimo a metade máis un. Eso será cando se decida sobre a disolución da asociación, a modificación de estatutos, a disposición ou alleamento de bens ou a remuneración de membros da directiva. A nós isto da remuneración de membros da directiva quedanos lonxe, porque as nosas directivas, ou ser asociacións sin ánimo de lucro, non deben cobrar. Aquí facemos unha reflexión obvia, non? Nós non poderíamos vivir facilmente con estas limitacións que establece a lei de asociacións. Pero a propia lei tamén di no seu artigo 7H que
Os estatutos deben regular varias cousas, entre elas os procedementos para elección ou sustitución dos membros das directivas, as atribucións, a duración dos cargos, as causas do cese, a forma de deliberar, adoptar e executar os acordos, os requisitos para que os órganos queden válidamente constituídos, así como a cantidade de asociados necesaria para poder convocar, etc. etc. Ou sexa, é nos estatutos onde hai que ir a buscar os prazos, requisitos e circunstancias dos diferentes tipos de asemblea ou de reunión no caso da directiva. E eses prazos, requisitos, etc. serán os que debades cumprir sempre. E se non vos gustan, o que tedes que instar é un cambio, unha modificación de estatutos que deba aprobar a Asamblea Xeral. Non vale que acordedes que estes estatutos están vellos e din tonterías e non os imos cumplir. Mentres están en vigor, é lo que hai. Iso sí, aínda que a normativa establece que temos a posibilidade de regular o que nos dé a gana en este tema, non é conveniente diminuir os dereitos que as asociadas teñen na propia lei de asociacións. Ou seja, se a lei establece que unha Asamblea Xeral Ordinaria terá como mínimo 15 días de prazo de convocatoria, non poñades menos. Mais ben, se queredes mellorar a participación, poñede máis para que a xente teña máis tempo para organizarse. E se a lei pon que se convocará unha asamblea se o piden un 10% das asociadas, non poñades unha porcentaxe maior, poñede en todo caso unha porcentaxe menor para que sexa máis fácil que as asociadas poidan demandar que as asambleas, que é o desexable. Non? Para que se convocan as reunións? As reunións convócanse para informar ou para tomar acordos. Iso indicarase na orde do día da convocatoria, que conterá como mínimo os datos de lugar, hora, día onde se vai celebrar a reunión. Se vai ser en primeira e segunda convocatoria en cada unha das e que distancia vai haber entre unha e outra. Informará tamén do quórum necesario para celebrala en cada unha delas, ou seja, se será en primeira convocatoria, se aparecen a metade dos membros, se será en segunda, apareza quen apareza, por exemplo. A orde do día tamén figurará a orde do día dos puntos que se van a tratar nesa reunión. Lembrado de unhas cuantas cousas. Hai que enviar a documentación necesaria para poder seguir a orde do día e para poder tomar decisións. Ou seja, se na orde do día figura aprobar a acta da sesión anterior, hai que enviar esa acta. Se figura aprobar a conta anual, haberá que enviar esa conta anual. O que non está na orde do día non pode debaterse, en ningún caso, aprobe o que non aprobe, agás de que estean presentes todas as socias, algo abondo difícil de conseguir. Que non desexe verse incluído nun acordo, pode solicitar que na acta figure que non quere vincularse co acordado. Ou sexa, calquera socia pode exixir que na acta conste cos seus datos personais que non se fai responsable de calquera acordo concreto adoptado. Esta especificación en acta releva de toda a responsabilidade sobre as consecuencias que poida ter ese acordo. En preguntas e suxestións, ou en rogos e preguntas, ou como lle chamedes, pode falarse de calquera cousa, pero non poden tomarse acordos porque non se convocou a xente para tomalos. Cabe emitir un voto por delegación, pero esa delegación debe figurar por escrito, entregarse ao principio da asamblea e seguirse segundo esa mesma delegación dispoña, que será ou para toda a reunión, ou para un punto da orde do día, ou para unha votación indicando o xeito no que quere que se vote, calquera das limitacións que a delegación estableza. Na delegación constará claramente quen delega, en quen delega e a sinatura desas dúas persoas. E todo isto que falamos ten que figurar logo nunha acta. Tamén hai actas dos órganos de representación, que son as actas dos órganos da xunta directiva e que teñen os mesmos condicionantes que as da Asamblea Xeral. Fago un inciso, naquelas AMPAs que decidan formar comisións que teñan capacidade para tomar decisións independentes da Asamblea e da directiva, as súas actas serán igualmente obrigatorias e as súas limitacións serán as mesmas que as das reunións da directiva. Dicía que terán os mesmos condicionantes que será unha convocatoria formal segundo os estatutos, os acordos serán por maioría, terá que haber tamén unha orde do día que limite os temas a tratar e existe a mesma imposibilidade de falar do que non figure na orde do día. Neste caso,
é moito máis doado modificar a orde do día sobre a marcha porque é cotián que asistan todas as persoas que están na directiva e nese caso poderían modificar a orde sen problema. Este tema das actas das directivas é un problema, adoitan non facerse, porque ni se pensa niso en primeiro lugar e ademais porque estas reunións fanse en circunstancias diferentes, ou nunha cafetería, ou na casa de alguén, ou á porta do colexio mentre agardamos polas nosas fillas e fillos. Pero o certo é que ali nas reunións da directiva acórdanse moitas cousas, e onde hai acordos debe haber actas, para comprobar que o que se fai correspóndese co que se acordou, pero tamén para que o resto das socias poidan saber o que a directiva vai acordando. Porque estas actas, as das directivas e comisións, tamén son públicas. Ben, que se pon nunha acta entón? Pois nunha acta ponse todo o necesario para que alguén que non estivo na xuntanza poida entendela. En concreto, día, lugar e hora da xuntanza, quórum presente en primeira e segunda convocatoria, persoas presentes e representadas, e orde do día. En cada punto desa orde do día deixarase constancia da documentación, que será tamén parte da acta, como un anexo á mesma, e dos debates internos, moi resumidamente, agás de que alguén queira que se faga unha mención específica co seu nome e apelidos. Irán tamén as votacións e os seus resultados, sen indicar quen votou cada cousa, agás de que alguén queira que conste. En resumo, para que queremos tanto escrito, home? Pois mirade, unha acta é a memoria da asociación. A xente entra e sae, as directivas, as actividades rematan e os contratos rematan tamén. Só as actas van indicando que foi o que a asociación fixo ao longo do tempo, xa só por iso merecería a pena facelas. Pero que ademais evitan responsabilidades a quen non quixo ser partícipe das decisións. Cada un dos seus acordos é lei da asociación até que se acorde algo que o anule ou o modifique. E isto último é enormemente importante. O que se acordou nunha asamblea xeral, aínda que faga 20 anos do acordo, está en vigor en tanto non se modifique. Isto moitas veces non se fai porque non hai datos ou porque simplemente ninguén chega e lee todas as actas anteriores. Recomendamos por iso que se faga unha guía de acordos, na que moi resumidamente se vayan incluindo os acordos permanentes que vai tomando a Asamblea Xeral ou a directiva se ten esa competencia. Cuidado con isto. Aprobar as contas anuais, inda que un acordo non trascende máis que ese momento, pero aprobar unha suba da cota anual sí que é un acordo permanente, por exemplo. Ben, para quen son as actas? Pois as actas son para moita xente. Son para todas as persoas socias, en calquera momento, cantas veces as pidan sen limitacións. Para quen vos queirades que teña información, porque podedes publicalas, difundilas, entregalas a quen se decida que as teña, a quen decida a Asamblea Xeral. Para quen veñan detrás, sobre todo para esa xente que non estaba cando se celebrou a reunión, porque aínda non era socia, pero que é parte interesada cando o faga. Para quen precise consultar un dato en calquera momento, para quen desexe validar un acordo tomado, e para vos mesmas, as directivas da asociación, para que se comprobe a vosa corrección ao traballar e cumprir os acordos adoptados. Falamos de confidencialidade, que é o que se pon nunha acta e que deberá evitarse. Antes falamos do que se pon nunha acta do punto de vista formal, día, lugar, hora, etc. Falemos agora de como se pon algo nunha acta cando nos referimos aos datos que poden incluirse nela. Dende o punto de vista positivo, hai que deixar constancia sempre do resultado das votacións, dos acordos adoptados, das intervencións que se solicite que consten en acta, con nome e apelidos de quen o solicita, e da documentación que se aprobou ou que foi base para tomar un acordo. Dende o punto de vista negativo, que é o que non se pon nunha acta, pois non se porán as opinións particulares emitidas, sempre que non se solicite que así sexa, a identidade das votacións, igualmente, sempre que non se solicite, non se porá tampouco o detalle dos puntos de vista expostos. Cando hai un debate, pode indicarse cales son as posicións nese debate, pero non convén especificar demasiado o que se falou, porque a acta vólvese máis difícil canto máis se pretenda desagregar o falado. Se hai diversas posicións, indicaránse resumidamente. Non se pon nunca os datos privados, as actas van ser públicas e para que iso non supoña o tratamento incorrecto dos datos persoais, hai que evitar que nas mesmas se indiquen eses datos. Xa non só é que non deban constar en acta, é que nin sequera deberán utilizarse datos privados nunha asamblea ou nunha xuntanza da directiva.
Se imos debater sobre un neno problemático, falemos do problema, pero non do neno. Se imos falar dun profesor incompetente, falemos da incompetencia, pero non do docente. E na acta, deixemos a información de tal xeito que calquera poida lela sin achegarse á privacidade de quen se falou. Por suposto, nunha acta non se pon e non se adoptan eses acordos en asemblea, non se pon nada que vaya contra os estatutos ou contra outros acordos que non se modificasen. A asemblea é soberana, pero dentro dos límites que a normativa marca. Semella que acabo de decir unha obviedade, pero non é así. Hai moita xente que a hora de pretender acordar algo pensa que pode saltar todos os límites e pode decir, bueno, que acordamos isto, pero non pode facelo. A lei marca un marco no que podemos actuar, non podemos saírnos dese marco. Cando se fai unha acta? Pois as actas deberan facerse canto antes. Esa práctica moi extendida de facer a acta xusto antes da xuntanza que debe aprobala é unha práctica mala e moi pouco democrática. Así que exixídelle a persoa que leva a secretaría que faga as actas o mesmo día ou o día seguinte da reunión, porque será cando mellor se acorde e sairalle un acta máis fiel, poderedes entregar a información ás socias cando esa información é relevante e significativa. Servirá tamén para que as socias que non participaron poidan expresar a súa opinión, que aínda que non teña valor porque os acordos están ben tomados e os toma quen estivo na reunión, sí que é certo que pode ser que se acorden cousas que teñan logo un rexeitamento masivo, o que podería levar a unha nova convocatoria e tamén a un novo acordo. Tede en conta en calquera caso que os acordos adoptados non precisan da aprobación da acta, son eficaces en canto se adoptan. O único que fai unha acta é deixar por escrito o que se acordou, pero non o modifica nin o perfecciona. Como último punto, rematamos con a pregunta permanente: quen asina as actas? Pois ben, as actas asinas quen leve a secretaría, ben sexa de xento permanente ou accidental, quen leve a presidencia, igualmente, se hai un sustituto da presidencia, porque o presidente ou presidenta non pode estar, será ese sustituto ou sustituta que debe ser de acordo coas disposicións estatutarias quen asine a acta. Asinarán física ou digitalmente, segundo sexa o libro, o importante que quede asinado de tal xeito que non poida modificarse despois o documento. E agora a pregunta do millón: na xuntanza na que se cambia de secretaría ou presidencia, quen asina? Pois asinará a acta a secretaría ou presidenta saínte, porque foron quen presidiron e quen fixeron a acta. Iso é o que debera pasar. Estamos fartos de ver como en moitas ocasións a secretaría ou presidencia saínte, como marchan, xa non fan nada e se desentenden da asociación. Neses casos terá que facer a acta quen poida e asinala a secretaría e presidencia actual, pero iso sí, deixando constancia de por que non asinan as anteriores. Ben, remato. Agradezovos a vosa atención, lembrovos que estamos sempre ao voso dispor na nosa web e nos teléfonos e medios de contacto que ali se indican. Que temos abertos un apartado de preguntas frecuentes que é moi útil para unha boa parte das dúbidas máis cotidianas das AMPAs, e xa que falamos hoxe de burocracia, deixovos un pensamento. O tempo gastado en ter o día a burocracia da AMPA é tempo gañado na organización e bo funcionamento da asociación. Toda a burocracia ten unha enorme importancia, pero as actas son a pedra angular dunha xestión democrática, transparente e clara. Unha directiva que furta ás socias o coñecemento do que se falou nas súas reunións ou nas da Asamblea Xeral é unha directiva que incumpre os principios de funcionamento democrático que son obrigados legalmente. Sempre haberá cousas, datos e circunstancias que non deben divulgarse, pero esta é a excepción e debe ser algo que ocorra moi raramente. O resto, o día a día, debe estar ao dispor de todas as persoas interesadas na AMPA. Esa é a única maneira de conseguir a participación que sempre demandamos. Moitas grazas por escoitarme.